Tal e como corría anos atrás, o Campeonato Xunta de Galicia de Rallys Recalvi 2025 comezou no quilómetro cero da comunidade. Larín, co seu xa veterano Rally do Cocido, volvía a ser o punto de arranque dun novo ano de carreiras nun certame que, polo visto na lista de equipos rexistrados no Cocido, ten moito e moi interesante para gozar ao longo do ano. 102 vehículos dábanse cita na capital de Zana, con destacados na cabeza, como os World Rally Car de Víctor Senra, Alberto Otero ou Jorge Pérez. E Rally 2 como os de Meira, Verdomás, Nimo ou Ramos, e as copas, que volvían a sumar a parte máis ampla da inscripción, entre os que víamos a todo un campeón de España como Jorge Cajiao, disposto a medirse cos participantes da Clio Trophy Galicia. Sale un pouco así de última hora correr aquí, veño a pasalo ben completamente, sen preocupacións de nada, veño cos meus amigos, coa asistencia. Todos eles dábanse cita na impresionante carpa que o Concello utilizou para a pasada festa do Cocido, e desde que tomaban a saída un día antes, afrontar un percorrido con algunhas novidades e coa meteoroloxía como principal condicionante, tal e como apuntaba o presidente da escudería organizadora. Leva sin caer gota 2 semanas, parece que vai caer toda hora ao fin de semana, aparte intermitentemente, que é o máis complicado para o tema de rodas, para saber que escoller. Sí que é verdad que os últimos anos estamos intentando facer un rally non tan complicado como era antiguamente, metendo un pouco máis de zona de doble carril e tal, pero bueno, sigue sendo eu creo que é un dos rallies máis difíciles do campeonato. 5 tramos compoñían o percorrido da 29 edición do Rally do Cocido. Repiten nomes emblemáticos como os do Couto, Rodeiro ou Saborida, os que había que engadir Carballeda e a novidade desta edición, Valdecamba. Con moitas humidades, con frío pero sen choiva nas primeiras horas, arrincaba un rally no que, para a loita pola vitoria, en principio ia haber poucas sorpresas. Armado co seu novo Hyundai i20 World Rally Car, Víctor Senra cumpriría coas quinielas que o sinalaban como equipo a bater. Un detrás de outro, Senra marcaba os mellores cronos da matinal e só deixaba un deles nas mans de Dani Verdomás. Repite, izquierda 96, a 8 menos por árbol, volver 90, trazar de 8 vital, abrimos 120, Sasafren de 9, 30, desvío tarde derecha 7, 200 vistos, trazar. O coruñés, agora con Hyundai, mantiña unha apertada loita con Alberto Meira pola segunda praza, primeira a efectos do supercampeonato R5 Rally 2. E iso que estaba a sufrir problemas de humidades no interior do seu habitáculo. Y 9 con por dentro de 5. Por dentro de 5. 60. Con todo, Meira non daba o seu brazo a torcer e despois de 5 tramos, apenas 6 segundos separaban a ambos os equipos. 40. Máis distanciados, Jorge Pérez e Manuel Raído ocupaban a cuarta praza co Fiesta World Rally Car, superando na clasificación a un dos equipos sorpresa do rally, Manuel Souto e Raquel Rodríguez, moi rápidos con este Peugeot 208 R2. Antonio Fernández e o local Javier Ramos clasificábanse a continuación, nun terreo que se estaba a poñer ben complicado. Parado para izquierda 4, sucia, no. 30. D6, pisar.
Dous mellores tempos máis pola tarde darían unha boa marxe de seguridade a Víctor Senra e Moncho López para confirmar a primeira vitoria da tempada nos tramos onde era moi fácil cometer un erro. Así chegaban ao podio final para celebralo ao grande. O coche é un espectáculo, pero bueno, un rally super complicado, bueno, non é un coche fácil de levar nestas condicións, pero bueno, nos adaptamos bastante ben, sin cometer erros, ido polo libro e conseguir a vitoria, así que nada, seguir nesta línea, disfrutando do que se trata. Por detrás, a pelexa Meira Verdomás volvíase máis intensa. O de Skoda lanzábase a por todas e marcaba nada menos que 3 scratch, suficientes para superar o seu rival, que no intento de defenderse sufría un peón. Y 9, cambia a D8 Tom Sucia, sigue I10 con D10, 140, zona que patina, Sasafren I9 con D8 menos, Sasafren I9 con D8 menos, atención, abre 120, puta D7 menos, Team por árbol, 120, pocos frenos, izquierda 6, Team Sucia. Verdomás tería que conformarse con ser terceiro, nada mal tampouco, tendo en conta que o seu obxectivo era vir e rodar cara a súa participación no Campeonato de España de Rallys. O Rally Lalín en estado puro, chuvia, frío, barro, a verdade que é un rally moi difícil nas condicións que estaba hoxe, e bueno, tuvemos unha gran pelexa con Dani, e bueno, moi a gusto co coche, cos cambios que lle fixemos, e bueno, eu creo que fixemos un rally moi bo. Intentámoslo, unha mágoa tivemos pois pequenos problemas, entraba un montón de agua no coche, descoñecíamos o tema pola pouca experiencia que tiñamos e os escasos kilómetros que tiñamos, e facía que se empañara constantemente, bueno, daba pouca seguridade, a verdade, con todo empañado, conducir rápido, e cando fixen o último intento no último treito de feito, bueno, fixen un trompo e dixen, hoxe non é o meu día. Polo demais, Jorge Pérez aseguraba finalmente a cuarta posición, mentres que nun xiro final con ataque incluído nos tramos da noite, Abel Pampillón e José Laje lograban subir ata a quinta praza. Medio de 3 Team rápida. Para pronto I7 larga de 10. Para D7 corta rápida. Para Rasen de 8 corta tope, 100 tuyos. Superando a Antonio Fernández Valcárcel e a Alejandro Vaqueiro na Seral, pero tamén na Copa Pirelli Driver Autia Top 10B. Copa na que as saídas de estrada de Tino Iglesias e Diego Rodríguez permitían a súa vez a Marcos Díaz e Víctor López escalar ata o caixón máis baixo do podio. Nos estaba costando levar o coche, tamén cometín algúns errores na condución que nos fomos fora 2 veces. Entón perdemos aí un pouco e, bueno, e despois houve que cambiar o chip, compramos 2 rodas novas e empezamos a darlle todo o que sabíamos e saliu nos ben. Volvendo a clasificación xeral do rally, Javier Ramos e David González ocupaban a 7ª e 8ª posicións. Unha por diante de Manuel Souto. O piloto do Rosso Motorsport lamentábase de pequenos sustos que lle fixeron perder algunhas posicións. Con todo, lograban vencer na Top 10C e ademais con autoridade. O día complicado que estaba, non pensei de adaptarme tan rápido, que esperábame que as condicións tuveran moito peor. No primeiro tramo a verdade que me encontrei cómodo, unha pena da excursión que tovemos que nos lastrou un pouco na clasificación general, pero bueno, o objetivo era pelearnos pola Copa, e iso conseguímolo con creces, e maravilla, collemos un ritmo moi bo para as próximas carreras que veñan, é unha confianza que nos ven moi ben. A terceira posición desta Copa ia parar finalmente nas mans de Pablo Sánchez e Rubén Tourón.
porque a segunda praza era cousa do vencedor final da Clio Trophy Galicia, e aquí non foi o día nin para Jorge Cajiao, nin para o gañador en 2024, Álvaro Castro. Cajiao comenzaba a carreira marcando ritmo, con cronos moi destacados sobre o resto de rivais, pero unha saída de estrada botaba por terra o traballo logrado. Castro, pola súa banda, sufriu unha penalización dun minuto que aínda así lle permitía rematar segundo. Mentres tanto, facendo a súa carreira e mellorando nos tramos a tarde para conter os posibles ataques do seu rival, Iván e Diego Vázquez asinaban a primeira vitoria da tempada entre os equipos do rombo. Guillermo Martínez e Ignacio Sayans eran terceiros clasificados. Bueno, a Lalín sempre é un rally moi complicado. A verdad que empezamos, éramos conscientes de que non tiñamos o ritmo tanto de Castro Laíño como de Jorge, tiñamos que manternos detrás deles. Bueno, pues circunstancias do rally, a mediodía vímonos primeiros. Gracias a Jorge cambiamos os reglajes do coche, a verdad que foi moito mellor. Fomos collendo un ritmo un poquinho máis alegres e bueno, aguantamos a tarde e saliu todo ben. Simplemente decirle gracias á asistencia que hoxe tuveron un día bastante complicado e eso, gracias á asistencia a todos os que nos botan unha man. 3, 2, 1, vamos. En guardarrail de 9, 200. Guardarrail de 9, no, atención, frenos, para cruce izquierdo 2, no, moi sucio. Polo demais, Carlos Conde e Pablo González facíanse coa primeira vitoria do ano na Pirelli AMF Motorsport, nun día que tocou pelexar contra moitos contratempos. Sendo líderes, unha saída de pista fíxolles perder toda a renda que tiñan, co que Omar e Iván López achegábanse a pouco máis dun segundo. Sorte para os bañadores, volveron recuperar o ritmo, confirmando o gran resultado. Óscar Gallego e Uxía Rodríguez completaban o podio. Entrega o trofeo e nos entregamos este aplauso en reconhecemento da súa victoria na MF. E agora polo menos dache unha inyección de energía que levábamos moito tempo buscando a victoria. E por fin chegou, nun rally tan duro como este, sufrindo como sufrimos, a verdade é que vale o doble. Para nós, por lo menos moralmente, aprendemos moito tamén. Alexis Viéitez e Antía García facían o propio no volante FGA, logo tamén dun día moi disputado con Alejandro Castro e Héctor Taboada. Un intercambio de posicións no que ao cabo só 12 segundos separaron a ambos os equipos. Ángel Vizoso e Brais López, terceiros clasificados, levaban tamén a vitoria entre os equipos inscritos na beca PXP 26. Pues sí, la verdad que fue un rally bastante difícil. Ya veníamos con la expectativa de que iba a ser complicado porque, bueno, todo el mundo lo pintaba como los Lalín de verdad, ¿no? Pero bueno, al final nos fuimos adaptando y nos fuimos poquito a poco durante el día cogiendo ese ritmo y tal, y pues mira, al final conseguíamos la meta con la que veníamos, que era intentar ganar, y si, bueno, me conformaría con un segundo después de estar todo el día, la verdad que peleando y tal, pero bueno, mira. Derecha 42, Rasi ya, izquierda 5, se cierra 3, fin. Izquierda 5, se cierra 3, fin, 40. No Criterium Recalvi, Martín Varela e Laura Díaz, despois de buscar con esforzo un resultado así a pasada tempada, lográbano na primeira das citas de 2025 e semella que deron coa chave do éxito. Martín é tamén primeiro gañador da beca 24. As notas collímolas o sábado, tiñamos todo seco, tiñamos moitos a fondo e, bueno, cambiaron totalmente. Atopamos moitas sorpresas. Entón, bueno, tuvemos que ir adaptando e tratar de non asumir grandes riesgos.
Completaban este último podio do criterio os equipos formados por Adrián Regueira e Adrián Muñiz, así como Yeray González, copilotado por Borja Grandal. Frío, moito frío, pero tamén choiva, vento e lama. Condicións que marcaron a primeira cita do ano no Campeonato Xunta de Galicia de Rallys Recalvi. Un rally do cocido como os de sempre. A seguinte cita, o Rally da Coruña, chega en nada. De caladas. O espectáculo do Rallycross regresa moi preto de Galicia. Recentemente coñecemos que a Federación Internacional de Automobilismo se vai facer cargo do Mundial da disciplina despois de perder o seu promotor dos últimos anos. Pero lonxe de quedarse fora de xogo, Montalegre, a cita portuguesa daquel campeonato e fronteiriza coa provincia de Ourense, subiuse ao carro do Rallycross Euroleague, un certame continental aberto a diferentes categorías de vehículos con tracción total, dianteira, traseira, carcross, atmosféricos, turbo ou eléctricos. A proba terá lugar os próximos 29 e 30 de marzo. Entre os numerosos equipos confirmados atópase o estadounidense Tanner Fust, quen tamén fará unha demostración aos mandos dun vehículo eléctrico da categoría FC1 con máis de 1000 cabalos de potencia. En Montalegre estará presente o piloto coruñés Sergio Bello, os mandos do seu Skoda Fabia N5. Os promotores da proba lusa estiveron presentes no pasado Rally do Cocido, organizando un concurso cun simulador e no que sortearon entradas para asistir ao evento. A verdad que ainda non o creo, estou bastante sorprendido. Pensaba os rivales foron bastante fortes e pensaba que me iban a dar tamén ganado, pero estuvo todo bastante reñido, estuvo moi apretado. Agora, bueno, tocará disfrutar deste premio. A mediados do pasado mes de febreiro comezaba na localidade ourensá de Piñor a primeira das citas do Campeonato Galego de Rally Sprint. Nun percorrido de 2 tramos a dobre pasada e 40 km cronometrados, Pisco Ventín e Sandra Amaro impoñíanse nunha proba na que foron de menos a máis, levándose a vitoria tras unha gran segunda sección.
Empezamos un pouquiño complicado porque tuvemos, bueno, unha pequena salida aí que marchamos aí varios metros a rastro, tuvemos que dar volta, perdemos varios segundos e, bueno, penalizamos bastante, pero nos siguientes parece que fomos recuperando. Ela comportouse moi ben como copiloto, pasei a primeira vez que ven comigo e, bueno, ao final conseguimos a victoria que era o que buscábamos. O podio da Seral en Piñor completaron o Darío Calviño e Néstor Casal, que chegaron a ser líderes ata o último tramo. E Maisabel Pampillón e José Laje, autores do primeiro mellor crono da xornada. Podio do que quedaban fora Javier Martínez Carracedo e Marcos Fernández ao sufrir unha saída de estrada. Completaron o quinteto inicial o campeón en título, Antonio Fernández Ventura. E Antonio López con este Peugeot 106 GTI. Extra, victoria para Jorge Pérez na súa estrea co Fiesta World Rally Car. E podio que completaron Alberto Nimo e máis Javier Ramos. En canto aos desafíos, como Daniel e Silvia Vicente levaban o apartado de dianteira. Bueno, pois a verdad que inesperado, porque viñanos a probar un pouco o coche, que ten aí algunhas cousas distintas e todo iso, pero bueno, se ve que saliu ben. Ahora demos un pouquiño máis ahora neste último treito e tal, pero bueno, seguimos uns problemas aí que non nos carga o alternador durante todo o día. Javier Andrade e Seila Mariño faciano entre os vehículos de propulsión. Estamos un poco tranquilos y ahora por la tarde corrimos un poco más. Ahora empezó a llover un poco hacia el final, pero bueno, bien, en general bien, sin problemas. Bo resultado tamén para Pablo Pazó e Ezequiel Salgueiro, os mellores entre os históricos. Vémonos no seguinte contra o crono.